Pois os principios que deberían rexir calquer tipo de relación comercial e humana, é dicir, principios de igualdade, de equidade, principios de prohibición do traballo infantil, prohibición de estar explotando, sobre todo, a mulleres, porque normalmente dentro do gran movimento suelen ser máis agora, sobre todo en produtos como a roupa e demais, pero suele ser a muller do rural a máis explotada dentro deste traballo. Eu creo que son todas. Eu non creo que teñamos, foi algo que fun aprendendo ao longo do tempo, non creo que debamos nunca sinalar co dedo, nin indicar que cousas non facemos ben. É dicir, escribía Safran Foer que aqueles que durmen se lles pode despertar, pero nin o rebumbio máis forte despertará quen finge dormir, non? Entón eu creo que todos debemos facer a nosa propia autocrítica, pararnos, mirarnos e plantexar cales son os meus principios, en que creo, que é o que defendo, e simplemente comezar a aplicar os nosos principios ao noso modelo de vida. Levamos a cabo, digamos, dous modelos. Temos o da tenda aberta en xeral, con produtos de alimentación, o que traemos de importación baixo o selo do comercio xusto, e despois o produto sempre intentando apostar sempre polo granel para eliminar a utilización de plásticos, sempre apostando por produtos de cercanía. Sempre que haxa unha empresa, un proxecto galego, vamos a apostar por ese produto. E despois o modelo de grupo de consumo que temos. Todas as persoas socias teñen semanalmente unha cesta de fresco a súa disposición, con produtores da contorna que fan chegar a listaxe con produtos que teñen disponibles, e cada socio pode pedir de xeito aberto a súa cesta semanal para consumir. Iso te permite tamén eliminar os desperdicios, porque ti ao final estás pedindo aquilo que precisas, non se che obriga a comprar un kilo de pementos, non se che obriga a comprar un kilo de grelos, non se che obriga a comprar por unidades packs indivisibles, sino que te pides aquilo que precisas. Dependendo con que, é dicir, hai moitas cousas que non salen máis caras, é dicir, cando consumes directamente de produtores, estás consumindo moitas veces incluso máis barato do que atopas en supermercados. Un produto de moita máis calidade, e no cal, no noso caso, por exemplo, o 80% do produto final que estás pagando vai directamente ao produtor. Sería complicado. Moralmente lles compensa, é dicir, se están neste modelo normalmente xa son xente moi concienciada con isto, que levan no desenvolvendo dende fai moito tempo a través de diferentes modelos, é dicir, a través de traballar directamente con unidades de consumo servindo directamente, montando mercados e traballando directamente en mercados alternativos para vender directamente ao produtor. Lles compensa? Pois seguramente sí. Non falando meramente económico, que lle estamos chamando moitas veces produto ecolóxico, que ao final non deixa de ser unha marca máis ou un xeito de vender, é dicir, de marketing puro, a cosas que moitas veces non son ecolóxicas, é dicir, a que simplemente están libres de pesticidas. Moitas veces o pasa que non nos facemos este plantexamento, é dicir, moitas veces hai que diferenciar libre de pesticidas con ecolóxico, é dicir, detrás do ecolóxico hai algo máis que non botar pesticidas químicos sobre un produto. O consumo de produtos ecolóxicos e de comercio xusto levanse xa facendo desde os anos 70 e 80, aquí digamos que un modelo bastante novo. O problema ven, é dicir, no modelo socioeconómico que é desenvolto, é dicir, no control e na creación dun consumidor, non de cidadáns librepensadores, sino de consumidores.